Vin de Santiago a Padrón, cun chover que era arrollar, descalciña de pé e perna, sin comer nin almorzar. Polo camiño topaba ricas cousas que mercar, e en que ganas tiña delas, non tiña para as pagar. Nos mesos arrecendía, a cousas debo gustar, mais o que non ten diñeiro, sin elas ten que pasar. Fun chegando a miña casa, toda rendida de andar, non tiña nela frangulla con que poidera cear. E así comeza o poema, este gran poema, este himno noso patrio de la gran Rosalía de Castro, co seu miña casiña, meu lar e o caldo de gloria. O caldo de gloria que imos a facelo hoxe, eu non sei se iso de é unha osadía facer o caldo de gloria de que fixo Rosalía de Castro nos seus tempos. Por qué? Porque eu penso que para facer o caldo de gloria que fixo Rosalía, cando o fixo, hai que ir a Compostela, hai que traballar a vida que traballou ela, hai que descalzarse, hai que ir polos camiños pasando frío sin un peso no peto e hai que chegar a casa e sentirse agradecidos cun anaquiño de touciño, un anaquiño que teña de unha berciña e un porquiño de auga. Eso era o caldo de gloria. Hoxe imos a rememorar, a lembrarnos, non, de Rosalía de Castro imitando, facendo un pouquiño o que ela fixo na súa casa, meténdolle dous ingredientes máis. Cun pouquiño dun tobello, que ben fixen de aforrar. E despois, co básico, cun os osos que teñamos, neste caso eu vou usar un pouquiño de tenreira. Osos de tenreira, perfectamente poden ser uns osos de porco. Faceu ano pasado Lucía Freitas con un oso de espinazo que parecía fantástico, non? A parte disso, imos a usar un par de anacos de tenreira e touciño. Teño un touciño entreferverado e máis teño ese touciño que vai a subir moito ao caldo. Despois conto, aquí vou a coller e o que vou facer é solamente botarlle neste touciño branco, botarlle a metade. A outra metade explico despois para que, para o bolo do pote. E seguimos, e aquí deixar ferver. Sen máis de salgado e para dentro. Non precisamos nada máis. A partir de agora, botarlle tempo, 2 horas e media, 3 horas, 4 horas, a lume moi, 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 moi baixinho e deixando cocer. E a partir de aquí temos un caldo que xa, eu penso que xa ten a categoría de caldo de gloria. Si queremos encher un pouquiño, porque aparte Rosalía non tiña ese touciño, tiña repolo, un repolo que colleu na súa horta, era o único que tiña, e despois un pouquiño de fariña munda, fariña de millo branco, unha presiña que atopou no fondo da artesa. Entón, ca fariña, máis para darlle un pouquiño de sabor, que era non lle deu porque non tiña, e máis o touciño, imos facer o fantástico bolo do pote, que tantos estómagos encheu na nosa historia, nos nosos antepasados. Tanto a fariña como a pataca, a pataca ainda chegou despois. Pero a fariña, moito temos que agradecerlle, porque moitas vidas salvou. Este bolo do pote, nun principio feito, nada máis, que co caldo resultante, agora, vamos deixarnos de hipocresías e dicirnos de que, cuidado, está bom, pero vivimos nunha época onde o paral demanda un pouquinho máis. É o proceso de botar o touciño. Xa comeza a ferver, como vedes, e os lixos xa comezan a subir ao mesmo tempo que a escuma. Retirámolo durante todo o proceso de cocción. Queremos un caldiño limpo, limpo, limpo. Bueno, pois xa o temos cocidiño aquí, xa se desprendeu os osos de caña, toda a carne de dentro. Leva 3 horas a lume así baixinho e xa temos o cocido. Ben, aquí aproveitamos, retiramos todo menos
Ora escollemos, menos esto é o das osos da caña. De dentro é o tuétano, esto volvo outra vez para dentro, acabo de retirálos, de quitálos aí con un garfo, pero voltan outra vez para dentro. É o único que vai a quedar dentro para botarlle despois a verdura. E toca o turno ao repoliño que Rosalía, topou na súa hortiña. É o que tiña, non había máis. E ben rico que está. E cuidado, aí cando falamos das actualizacións das receitas, das cousas que son inamovibles, hai sabores que non se poden mover. Este un deles. O unto co repolo. Cousas que casan, casarán toda a vida. Cortamos un lisco de touciño branco. Imos usalo para subir o sabor desta fariña. Quen lle dera a Rosalía ter este anaquiño que a nosotros agora mesmo nos parece? Pois isto é o gloria, é o que vamos a facer para nós, para a época actual, para o siglo XXI, o caldo de gloria. En este caso, o bolo de pote de gloria. Imos retirar esa tarteira que temos, o repolo cocido, e pasamos cunha tixola. Touciño, evidentemente, aquí sin aceite nin nada, para dentro. E co buxo que atopaba tamén Rosalía por aí por fora, deixamos que marque un pouquiño e que deixe un pouco a graxa. Fixe un caldo de gloria que era cousa que la mar. Fixe un bolo de pote que era cousa que envidiar. Pro bolo de pote, cunha presiña de fariña munda, fariña branca, de millo. Mais, ela auga do pote. Nosotros, perdón, auga do cocido. Nosotros imos a subir un pouquiño o sabor con un pouquiño desta grasa. É o que fixo a Rosalía. Colle un chisco deste caldo quente. Ai. E amasar o boliño. Unha vez que temos dado a forma ao boliño e que xa vemos que a consistencia aí que imos xogando ca cantidade de fariña e máis ca cantidade de caldo que lle botemos, lembrade de coller a capa de arriba do caldo, que é onde está a grasinha, a sustancia que lle daba corpo a Rosalía. E agora, unha vez que temos o bolo do pote, imos poñer outra vez o caldo a ferver. Este boliño para a tarteira. Tempo, 3 minutos como moito. De todos os xeitos, xa dirá el cando sair, avísanos el cando está feito, subindo a superficie. 2-3 minutos. E aquí temos que xa subeu este boliño, que imos a deixalo aquí. É o caldiño de gloria.
isto, máis isto. Foi o que comeu Rosalía de Castro. E que sexa, ou non sexa de gloria, eso está aquí, no voso corazón. Para mí, moi. Bueno.